costou, diose axuda, e hasta incluso a colaboración de algúns veciños, chegar a eses dous sarcófagos. Bueno, están aquí xusto por detrás da igrexa de San Mamede da Edrada, isto é en Vilariño do Conxo, e o sarcófago, bueno, pois tiñamos referencias deles, bueno, despois de dar non sei cantas voltas a San Mamede da Edrada, pois non daban feito. E aquí no medio de toda esta broza, aquí os están. É curioso que estes dos sarcófagos, bueno, teñen un sistema de desagüe, falaremos deles porque decía Fray Martín Sarmiento, describía algún sarcófago, non estes, pero en cuestión, con un sistema, porque o que se metía o monxe era vivo para emeritar. Entonces veremos o que encontramos, as referencias que encontramos desto, e eu xa vos deixo, mirade, a ver se non me rompa as narices. Isto ten unha costa abaixo grande no medio de toda esta maleza. Mirad, aí están os sarcófagos, poderos atopar xusto aquí na parte de abaixo do cementerio da igrexa de San Mamede. Ala, deixo-vos este vídeo como curiosidade, se por casual algún día pois queredes acercarvos aquí. Ata loguiño.